A festa da Xouba de Rianxo terá lugar os días 23, 24 e 25 de xullo. A iniciativa inclúe 3 show cookings por parte de profesionais na especie pesqueira. Volve a festa Xouba Rianxo e fará o por todo alto. Comezará este sábado 23 coa xornada de presentación da marca de calidade Xouba de Rianxo Pesca Artesanal Arte do Xeito e a apertura da festa de exaltación terá lugar no Auditorio Rianxo a partir das 11 da mañá. Esta iniciativa é un aspecto moi importante para os mariñeiros. Nada, nós en principio a marca xa levábamos anos pensando en ela, o malo que por H e por B tiñamos outros proxectos en mente e este ano tocoulle. A marca é moi importante, sobre todo para os mariñeiros, porque, ben, como dicía Adolfo, hai produto que cando non se pesca na ría Xouba, siga habendo produto nos mercados, os cales non son daqui, e o que non queremos é perder esa reputación con produtos de outros lados. Este cuño de calidad que vamos a presentar vai levar que unha garantía para o consumidor en base a que cando se compre, quen leve este cuño que está aquí representado teña a garantía de que está pescado dentro da ría da Arousa. Así mesmo, o técnico encargado da marca, Juan Gómez, sinalou o sistema de trazabilidade da marca. Un sistema de trazabilidade tanto para en tres bandas, que é un pouco que o obxectivo tamén deste proxecto, un sistema de trazabilidade para a conserva, un sistema de trazabilidade aparellado para a xouba en fresco, evidentemente para os mercados de abastos, etc. E tamén estamos traballando xunto con un grupo de cociñeiros tamén de restaurantes na elaboración dun sistema de trazabilidade interno para que a restauración tamén poda distinguir a xouba, vender xouba nos platos de Rianxo e distinguila do outro tipo de xouba que veña de fora. Características principais que marca o reglamento, basicamente, as explicaremos o día 11 na charla con moito máis detalle. Basicamente, que sea pescada na ría de Arousa, evidentemente con arte do xeito, porque tamén creemos que esta é unha ferramenta, a marca pode ser unha ferramenta para aínda protexer máis a arte do xeito, como ben comentou o alcalde, porque é unha arte tradicional e necesitamos protección para ela. O alcalde Rianxo aproveitou a súa intervención para destacar o show cooking que se levarán a cabo, o primeiro na xornada do sábado a partir das 6 da tarde, da man de Lucía Freitas e Estrela Michelin. A presentación e a elaboración dos show cookings. Show cooking que se prestou, pois eu creo que particular atención por parte da organización e que nos leva a contar con Lucía Freitas, gañadora dunha Estrela Michelin, unha das cociñeiras de referencia do país, que desde o seu restaurante da Fona en Santiago é unha persoa que sempre traballou coa nosa xouba, sempre traballou buscando no momento de tempada ofrecer o mellor da nosa ría aos comensais e formando parte do seu propio menú. E teremos a ocasión de disfrutar de preparacións de Lucía Freitas o propio sábado co seu show cooking a partir das 6 no Liceo Marítimo, onde instalaremos unha pequena lugar de presentacións. A concelleira de Desenvolvemento Local, Comercio e Emprego, María del Carmen Figueira, animou a todos os cidadáns a acudir á festa. Que durante o 24 e o 25 haberá a degustación popular en carpa e na carpa situada no campo da Riba, e que desexamos que a xente que queira vir disfrutar a Rianxo, comer xouba e de outras actividades que estaremos encantados de recibilas e que espero que o pasen ben e fagan de efecto multiplicador para que por o ano esperemos que haxa xouba nesta tempada, porque esa é a condición para que exista unha festa da xouba e podan volver a degustala na 31ª. A festa continuará o domingo ás 12:30 da mañá co show cooking de Miguel Mosteiro, a degustación popular na carpa de arriba. E na xornada o luns pechará ás 12 da mañá Manu Gómez co seu show cooking e a degustación popular final.